días, Mario, Raúl. Quen é ese músico que tedes aí? Antonio Vivaldi. Onde naceu, Mario? Onde naceu, Eri? En Italia. Mira, Erika, cal é a súa obra máis importante? Las 4 estaciones. As 4 estaciones. E cales son as 4 estaciones? Moi ben. Cal foi o que máis vos gustou cando escoitamos? A mí todas. A ti todas. A ti outono. E a ti, Erika? Primavera. Primaveras. E Cines, quen é ese escritor tan importante? Miguel de Cervantes. Onde naceu? En Barcelona. No, en Madrid. En Madrid. E cal é a súa obra máis importante? Don Quijote de la Mancha. Carlos, a quen tes aí? A Don Quijote de la Mancha. E o da baixo que vai nun burro, quen é? Sancho Panza. Sancho Panza. E mira, que lles pasou a Don Quijote de Sancho Panza? Que no eran molinos, no era gigantes, eran molinos. E quen pensaba que eran xigantes? Quen pensaba que... Don Quijote pensaba que eran xigantes? E que lle pasou? Que estaba un pouco tururú. E cando foi a ver os xigantes, que pasou? Que eran xigantes? No, molinos. Eran molinos. Moi ben. Vos gustou o que viche de Don Quijote? Sí.